matemáticas como os números non son cousa de mulleres. Cantas veces escoitaches unha afirmación como esta? Durante décadas repetiuse o mito de que ás mulleres non lles gustan, ni se lles dan ben, as matemáticas. Un estereotipo que non ten base científica, pero que sí tivo consecuencias. Vocacións freadas, talentos invisibles e referentes ausentes. Pero, sabías que na Facultade de Matemáticas da USC as orlas falan e contan outra historia? A xente pensa que ou non se nos dan ben as matemáticas ás mulleres ou non nos gustan as mulleres as matemáticas. A forma de desmontalo é pedindo axuda ás matemáticas para que nos fagan ver os números e para que ademais lle podamos poñer rostro de mulleres ás matemáticas, non? A primeira evidencia é que cando naceu a titulación de matemáticas fixos unha orla, que esta é a pequeniña que me acompaña, pero que podedes verla en grande, que ten en realidade un trianguliño abaixo e un pentágono arriba, e o que o mellor non sabían as persoas que nos están a escoitar é que no trianguliño dedicado ao estudantado hai 6 persoas e 5 son mulleres, un é un home. Cando naceu a titulación, pois foron estas alumnas e hoxe xa tituladas en matemáticas e con unha longa trayectoria e hoxe xubiladas probablemente as que partiron e foron as parteiras das matemáticas. E logo na parte superior, onde igual que se fai agora, aunque a xeometría cambia onde van os profesores, había 12 docentes e aí sí que só había unha muller, Antonia Ferrín, que sería tamén moi pioneira porque foi a primeira que se doutorou en astronomía en España e a primeira que se doutorou en matemáticas en Galicia. Cando a titulación colleu xa seguridade, cando xa estaba consolidada, foron aparecendo estudantes masculinos e pouco a pouco a presenza feminina foi diminuindo. Por sorte, isto está cambiando. Nos últimos anos, a presenza feminina volve medrar, tanto no alumnado como no profesorado, e cada vez hai máis referentes e equidade nos graduados desta facultade. Acabo de preguntar no día de hoxe a un integrante da última orla, hai 45 mulleres e 71 homes, o que nos dá unha porcentaxe de mulleres do 39% e de homes do 61%. Se lle seguimos preguntando ás matemáticas pola presenza das mulleres matemáticas no que en todo o grao, pois nos leva a que hai 242 mulleres, o que dá un 44,7%. Entonces, digamos que estamos chegando, ou xa chegamos dende fai anos, esa solución de equilibrio donde hai unha componente paritaria, que se entende cando os porcentaxes están entre o 60 e o 40 a nivel de estudantes. E en canto ao profesorado, porque era singular que só houvese unha muller, pois tamén agora é moi satisfactorio ver que o 35,4 somos mulleres e o 64,6 son homes. As mulleres sempre estiveron nas matemáticas. Foron alumnas, investigadoras, docentes, calculadoras humanas, pero moitas veces ficaron fora da foto. O seu traballo foi invisibilizado, silenciado ou directamente atribuído a outros. E así naceu a idea equivocada de que non había mulleres nas matemáticas. Hoxe sabemos que sí que existiron, polo que temos que recuperalas e poñerlles rostro, porque sen elas, a historia das matemáticas está incompleta. Que ninguén crea que as mulleres non nos gustan as matemáticas, gozamos coas matemáticas. As mulleres teñen unha componente de invisibilidade e aquí en Galicia eu creo que foron grandes matriarcas, as nosas aboas ou nais, pois eran as que facían os grandes números nas casas, as que optimizaban, non? Pero deixaron que parecese que mandaban eles, non? As mulleres tamén foron as parteiras da informática, as primeiras computadoras eran as mulleres que facían os cálculos tanto en Rusia, en aqueles tempos, como nos Estados Unidos. As calculadoras eran as mulleres. E calcular non é só botar números, sino ter certas visións e destrezas, non? Na película de Figuras ocultas se pode afondar moito en todos estes matices, non? E eu creo que é moi importante que despexemos estas incógnitas para as novas mozas que están abrindo e desbrozando espazos que ao mellor antes non se coñecían. E, sobre todo, que se desmonten esos mitos e evitar que a xente pense que a Facultade de Matemáticas non é un espazo de mulleres e sempre houbo mulleres.